Benvidas, benvidos a este tutorial da CIGA Ensino sobre o concurso xeral de traslados. Nel, imos vos falar de todas as novidades e cambios con respecto a concursos anteriores, das datas a ter en conta, do baremo e tamén de varios datos que debedes ter en conta a hora de participar no concurso. Por suposto, tamén poderedes ver unha participación no concurso xeral de traslados na que vos explicaremos cada apartado da instancia e, ademais, todo o relacionado co sistema de alegación de méritos e de entrega da solicitude de participación. Se despois de ver este vídeo, segues tendo dúbidas sobre o concurso xeral de traslados, podes ponte en contacto con calquera dos nosos locais e tamén asistir ás asambleas que neles facemos sobre o concurso xeral de traslados. Tanto os contactos dos locais como as datas e horas das asambleas atoparédelos na nosa páxina web wwwci ensinogal Aíse máis, comezamos. Antes de poñernos mans á obra e ver como se participa no concurso xeral de traslados, imos falar un pouco das novidades do concurso deste ano, dos prazos, de varias cousas importantes que debedes ter en conta a hora de concursar e tamén imos darvos algunha noción sobre o baremo. Comezamos pois coas novidades. Unha das máis importantes é que este ano o concurso será de ámbito autonómico. Isto quere dicir que no concurso xeral de traslados deste ano só poderá participar persoal que teño destino en Galicia e pa prazas desa mesma comunidade autónoma. Outra das novidades que debemos ter moi en conta é que este ano só se pode participar por medios electrónicos. Teredes que presentar a vosa instancia e, se fose o caso, os vosos méritos a través da sede electrónica da Xunta de Galicia. Para isto, precisaredes ter certificado digital, DNI electrónico ou chave 365. Se non tedes nada disto, podedes solicitar a chave 365 nun registro da xunta. E relacionado co anterior, están os dous novos procedimentos creados na sede electrónica, que son o ED012A, para participar, e o ED011A para actualizar ou modificar os méritos. E agora que falamos dos méritos, pode que esteades pensando como haberá que facer entón se quero alegar, por exemplo, un CD ou un DVD ou un documento que pese máis dos 50 megas que permita chegar á sede electrónica. Pois por isto mesmo, ao lado da palabra electrónica, como vedes, hai un asterisco. Para que me lembre de dicirvos que nestes casos a presentación dos méritos si sí se poderia facer presencialmente a través dun rexistro físico. Tamén é unha novidade importante neste caso para o corpo de secundaria que vai haber vacantes nos centros integrados de formación profesional para impartir módulos de FP básica. Tede en conta ademais que estas vacantes axudicaránse de oficio e que se pedides o código dunha localidade na que haxa este tipo de centros, estaredes optando tamén a elas. E seguimos cunha novidade en canto á entrega de méritos. No que respecta ás publicacións, é dicir libros ou revistas, só será necesario achegar a portada é a contraportada. E a última novidade que vos temos que comentar fai referencia á integración do profesorado técnico de FP en PES, xa que terán a mesma valoración os servizos prestados en calquera das especialidades pertencentes ao mesmo corpo ao que pertence unha vacante, con independencia do corpo no que se prestasen. Poñamos un exemplo práctico. Se participas por procesos de xestión administrativa, a experiencia que teñas nesta especialidade ou en procesos comerciais, independentemente de que a teñas no Corpo de Pes ou no Corpo de Profesorado Técnico de Formación Profesional, considérase experiencia no mesmo corpo. Porén, se tiveses, ademais de MPXA e procesos comerciais, experiencia en cociña e pastelaría, que a día de hoxe pertence ao corpo de profesorado técnico especialista en sectores singulares da formación profesional, puntuaría como experiencia noutro corpo docente. Con respecto aos prazos, o de participación vai ser do 14 de novembro ao 4 de decembro. A xudicación provisional habitualmente publicase no mes de febreiro ou marzo e definitiva no mes de abril ou maio. Por último, para reclamar ou renunciar, no caso de que participedes voluntariamente, o prazo será de 10 días hábiles desde o seguinte ao que se publique a xudicación provisional. A modo de recordatorio, lembrade que o persoal funcionario en prácticas está desobrigados a participar e facédelo con cero puntos, polo que vos ordearán en función da nota do concurso oposición. Tamén os que non teñades destino definitivo debedes participar obrigatoriamente e ningún destes dous colectivos podedes renunciar no caso de axudicación provisional. Lembrade tamén que todas as que desexedes despois pedir unha comisión de saúde ou de conciliación debedes tamén participar obrigatoriamente no concurso xeral de traslados, excepto en casos excepcionais como estar no primeiro ano dun destino definitivo. E isto implica que non poderedes tampouco renunciar á axudicación provisional. E por último, informo de que este ano haberá concurso de orientación no CEIP e tamén concurso de adultos. E agora, antes de pasarmos ao importante, que lóxicamente é que vexades como se participa no concurso xeral de traslados, vou pasar a darvos unhas sinxelas indicacións sobre o baremo. Que nos puntúa no baremo do CXT? Por suposto, a antigüidade. Tanto a antigüidade no centro como a antigüidade no centro no corpo do que formamos parte. Tamén se teñen en conta no baremo os méritos académicos. E que méritos? Pois, por exemplo, o doutoramento, posgraos, premios extraordinarios ou outras titulacións universitarias. Tamén, por suposto, as titulacións de ensinanzas de réxime especial e de FP. Tamén recibiremos puntuación se ocupamos cargos directivos ou realizamos outras funcións como coordinacións, xefaturas de seminario, etc. Por suposto, a nosa formación e perfeccionamento tamén ten cabida na baremación do concurso xeral de traslados, tanto as actividades superadas como as impartidas. Para rematar co baremo, debemos lembrar que hai outra serie de méritos que tamén nos darán puntuación, como poden ser as publicacións, os méritos artísticos e literarios, os premios en investigación ou innovación, postos na administración educativa, ser membro de tribunal ou titorización de alumnado das prácticas do título universitario oficial de máster. Pois ben, agora xa estamos preparados e preparadas para acceder ao concurso xeral de traslados e ver como se participa, así que imos alo. Para participar no concurso xeral de traslados debedes entrar no aplicativo web correspondente que se atopa na páxina web www.edu.xunta.gal cxt. Aquí, nesta páxina de inicio, tedes información relacionada co concurso xeral de traslados e que vos recomendo ler. E unha vez lida esta información, podemos xa identificarnos na aplicación. E iso faremoslo pulsando neste botón verde que aparece na parte superior dereita das vosas pantallas. Agora, deberemos escoller un dos métodos de identificación dos que vos falei ao comezo do vídeo. No meu caso, vou usar a chave 365, así que pulsamos en entrar. E ben, xa estamos dentro do aplicativo do concurso xeral de traslados. Aquí, na parte esquerda, é onde temos o menú. Neste menú podedes ver que aparecen varias seccións, mas as que máis nos interesan son as de listaxes concursos, onde co tempo poderemos ver as instancias de participación de todo o profesorado que participa, a de participación, onde comezaremos a nosa instancia de participación, é de datos persoais, que é onde deberemos facer as alegacións daqueles méritos que non teñamos no noso expediente persoal. Aquí debedes ter en conta algo moi importante relacionado coa aplicación de datos persoais, que é que non poderedes modificar o vosso expediente electrónico sen antes ter aberto unha instancia de participación no concurso xeral de traslados. Pois ben, imos entón pulsar en participación para comezar. Aquí agora debemos seleccionar simplemente o concurso aberto no que imos participar. Neste caso, vou escoller o concurso de secundaria, aínda que, como vedes, tamén poderemos consultar concursos de anos anteriores. Ben, nesta nova pestana que se nos abriu, o que debemos seleccionar é o noso corpo de participación. Aquí, debaixo, aparecen tres opcións á hora de crear a nosa instancia. Unha baleira, unha copia da última instancia validada. Relacionado con isto, lembrade que se presentades varias instancias, a última instancia que presentades na sede electrónica vai ser a que vos teñan en conta. E, por último, unha copia da instancia presentada no concurso anterior. Como a maioría das persoas ides escoller crear unha instancia valeira, eu non vou ser menos. E ben, Aquí temos xa a nosa instancia de participación que deberemos ir cubrindo. Vou vos entón ir explicando en que consiste cada unha das seccións deste menú que temos na parte superior. En primeiro lugar, atoparedes os vosos datos persoais, que xa aparecerán cobertos cos datos dos que dispón a consellaría, e que son os vosos datos de identificación, de notificación, os laborais, os de destino, a modalidade de participación e a especialidade de oposición no caso de que participedes pro telo vosso primeiro destino definitivo. Se vedes algún erro nos anteriores datos, podedes corrixilos entrando na web de datos persoais ou pondovos en contacto co servizo de persoal. Agora imos pasar á segunda sección do menú superior, polo que aquí debaixo imos primeiro pulsar en guardar e continuar. Esta segunda sección é a de prazas de participación. E aquí é onde debedes seleccionar os tipos de praza polas que participedes. Agora de novo pulsades en Gardar e Continuar para seguir avanzando á seguinte sección do menú superior que é a de Dereito Preferente. Tanto esta sección como a seguinte, a de Dereito Preferente a Localidade, a maioría de vós non ides ter que cubrila xa que non ides ter estes dereitos preferentes. No caso de que os teñades, poñedevos en contacto cun dos nosos locais para poder asesorarvos a respecto de como cubrir estes apartados. Este apartado de concorrencia tampouco vai ter que cubrir a maioría dos que estades vendo este vídeo. A concorrencia só se cubre cando se participa participa de xeito voluntario e se participa conxuntamente con outros profesores a unhas determinadas prazas. Agora, de novo, pulsamos en Gardar e continuar e chegamos a unha sección moi importante, como é a de participación forzosa, que vai ter que cubrir todo o profesorado que participa obrigatoriamente no CXT, é dicir, funcionarios en prácticas, funcionarias en expectativa, etc. Esta participación forzosa fai referencia a que se non o tedes destino en ningún dos centros que pedides na seguinte sección do menú superior, que é a de peticións, darán vos destino forzosamente, se houbese, lógicamente, vacante en calquera centro da comunidade autónoma. É por iso que aquí, en subdireccións, deberé desordear as provincias en función das vosas preferencias. Nesta mesma sección, na parte superior, aparece algo tamén moi importante para os que participades forzosamente e con puntuación, que é a posibilidade de, de renunciar ao baremo. Se marcades esta opción, estaré de renunciando a toda a vosa puntuación excepto a relacionada coa vosa antigüidade. En tipos de prazas debe descubrir por orde de preferencia as especialidades. Se só tedes unha, pois seleccionádela e pulsades en aplicar. Se tedes máis, pois ides engadindo as restantes. En vernáculos debe descubrir os vernáculos por orde segundo as preferencias. E por último, en bilingüismos, se fose o caso e está deshabilitados, cubrídelos para unha posible axudicación. É moito ollo aquí, xa que as vacantes bilingües non se axudican de oficio. Así que, se estades habilitadas para poder pedir prazas bilingües e aquí así o indicades, é posible que vos dean unha praza bilingüe saltando incluso a persoas que teñades diante e que non estean habilitadas para impartila. Así que, se queredes facer peticións a prazas bilingües, sempre é máis recomendable facelo na pestana de peticións. E, en resumo, se vos axudican forzosamente, farían tendo en conta a orde das provincias, a orde dos tipos de praza, a orde dos vernáculos e os bilingüismos que indicastes neste apartado e tendo en conta tamén se renunciastes ou non ao baremo. Nesta sección, unha vez coberto todo, é moi importante, unha vez máis, non olvidarse de pulsar en e continuar. E chegamos xa a outra das seccións importantes da instancia do CXT, que é a de peticións. Aquí, o primeiro que vos vou indicar é que aquí na parte superior é onde teredes acceso a todos os códigos para facer as vosas peticións. Imos entón ver como se fan as peticións. Unha vez que temos copiado un código, pegámolo aquí. Agora seleccionamos especialidade, o ente do vernáculo, que é a Galicia, o vernáculo, que pode ser galego ou sen requisito lingüístico. Será galego para as especialidades de educación infantil, primaria, ciencias sociais, xeografía e historia do corpo de mestres... Nas de xeografía e historia, Bioloxía e Xeoloxía e en todas as especialidades do corpo de profesores de ensino secundario referentes á formación profesional específica en todas as especialidades do corpo de profesores técnicos de formación profesional e en todas as especialidades do corpo de catedráticos de música e artes escénicas. E será sen requisito lingüístico nas restantes especialidades. A continuación, debe de seleccionar se queredes optar a prazas bilingües e en que lingua, e por último se desexades concursar ou non a prazas itinerantes. Neste punto, lembrade que se se fai unha petición itinerante ou con bilingüismo, debedes facer a mesma petición pura se desexades que vos axudiquen tamén sen a itinerancia ou sen o bilingüismo. E para rematar a nosa petición, só debemos seleccionar onde queremos engadila e pulsar en aplicar. Listo, como vedes, xa se engadiu a nosa petición. Se queredes eliminar ou mover a petición de posto, poderedes facelo mediante as opcións que aparecen debaixo das peticións. Unha vez que rematedes de facer todas as vosas peticións, pulsades aquí onde di guardar e continuar. E lembrade tamén Gardar e revisar de vez en cando para non perder todo o traballo. Agora, nesta pestana de validación, é onde podemos xa validar e enviar a instancia á sede electrónica. Mais antes, vou pulsar en cancelar para explicarvos varias cousas. Xa que se valido e despois vexo que cubrín algo mal, pois non podería modificar nada e estaría obrigado a presentar unha nova instancia. Lembrade de novo que a última que presentedes na sede é a que vos van ter en conta. Pois ben, como dicía, pulsamos en cancelar. Se agora imos a participación, vedes que aparecen as instancias que temos feitas. Esta, que ten estado pendente, é a que estamos cubrindo agora mesmo. É como vedes, permítenos modificala por se queremos modificar algo. Así que entramos de novo nela para ver a última sección do menú superior que é a do baremo. O baremo é a puntuación que se obtén en cada un dos apartados que recolle a convocatoria. Se pulsades nestas interrogacións, teredes información de cada apartado. E se pulsades en detalle, veredes os méritos que vos puntúan. Ben, Agora que estamos falando do baremo, imos imaginar dúas cousas. A primeira, que temos un mérito, por exemplo, un título de C1 de Escola de Idiomas, que queremos engadir ao noso expediente, porque nel non nos consta. E a segunda cousa que nos imos imaginar é que temos un curso xa no noso expediente persoal, pero non nos aparece no baremo do CXT ou aparece, pero está mal baremado. Imos entón solucionar ese problema que temos co título de C1 e imos engadilo ao noso expediente para que non lo varemen no concurso xeral de traslados. Pois ben, para comprobar se temos un mérito no noso expediente académico debemos acceder a datos persoais. Aquí, no menú da esquerda, temos un acceso directo, así que pulsamos nel. Agora pulsamos no botón verde para acceder e debemos comprobar en expediente electrónico se consta ou non o noso título de C1. No meu caso xa comprobei que non aparece, así que teño que engadilo para que me puntúe no concurso xeral de traslados. Así que imos engadir entón un mérito. Pulsamos agora nas miñas instancias. Insisto en que para que chapareza esta opción das miñas instancias debes ter previamente aberta unha instancia de participación no concurso xeral de traslados. Escollemos o tipo de instancia e creamos unha nova instancia. Agora que xa temos a instancia creada, á dereita temos a opción de xestionala, así que imos aló. Vemos que consta de varios apartados. O primeiro, cos nosos datos persoais. O segundo, cos datos de notificación que debemos deixar tal cal está. En resumo de alegacións é onde debemos incluir todos os méritos que non aparezan no noso expediente electrónico e debemos facelo nos apartados que corresponda dos que vedes en función do mérito que desexedes achegar. Neste caso, como queremos engadir unha titulación de Escola Oficial de Idiomas, pulsamos onde di titulacións e despois en facer alegacións. Agora, en nova alegación. Agora cobrimos os datos que nos piden e unha vez que rematemos, na parte inferior debemos achegar o certificado que debe de no vos ordenador. Así que buscádelo e engadídelo como acabo de facer eu. A continuación, engadides unha descripción e marcades esta opción se o título ten CSV. Por último, pulsades en achegar. Xa non o engadiu, así que por último, pulsamos en crear. Listo. Como vedes, xa aparece na nosa listaxe de titulacións. Aquí á dereita tedes tamén a opción de que vos recoñezan esta titulación para sesenios. Só tedes que pulsar aquí en solicitar. Ben, agora pulsamos en volver para retroceder a onde comezamos a alegar o noso ce 1 Na opción de documentación que se presenta, marcamos un tic onde proceda segundo o mérito alegado. No meu caso, debo buscar titulacións E pulsar aquí. Gardamos a documentación indicada. Seguimos avanzando a comprobación de datos, onde non debemos tocar nada para que nos consulten todo automáticamente. Agora, gardamos de novo a comprobación de datos. Agora, en finalizar a instancia, pulsamos en pechala. Aceptamos este aviso que aparece na parte superior e listo. Só nos queda presentar a nosa instancia na sede. Pulsamos en presentación en sede, enviamos a instancia que acabamos de pechar para a sede e agora pulsamos en ir á sede electrónica. Aquí debedes identificarvos cun dos métodos dispoñibles, no meu caso, coa chave. Agora, buscamos o apartado que se corresponda co mérito que queremos engadir, no meu caso, o de título ou certificación, e de novo chegamos ao C1. Agora, aquí debaixo pulsades en Continuar, e nesta última ventá, de novo na parte inferior, pulsades en Asinar e Enviar, e chegará vos unha mensaxe ao móvil que debedes introducir aquí e despois pulsar en Continuar para dar por finalizada a alegación do mérito. Isto que acabades de ver serve para calquera mérito que queirades engadir o voso expediente electrónico. Só debedes ter en conta que debe cargalo no apartado que corresponda dos que acabades de ver. E ademais, tamén vale para modificar datos que xa consten no voso expediente. E agora imos solucionar a segunda cuestión, que era que temos formación que aparece no noso expediente, pero que ou non aparece no baremo ou non o mal. Neste caso, deberemos presentar unha alegación no prazo de reclamacións e renuncias, que será de 10 días hábiles desde o seguinte á publicación da xudicación provisional do concurso xeral de traslados. Para isto, deberemos identificarnos na web do concurso xeral de traslados, ir a participación e pulsar na ligazón Alegar Baremo, e despois envíala á sede electrónica ou ben directamente na propia sede electrónica. Para isto, deberemos localizar no apartado de últimos expedientes e presentacións a solicitude de participación no CXT, premer no botón Acción e a continuación seleccionar Alegacións. Lembra que calquera das dúas opcións anteriores para presentar a alegación só estarán operativas durante o prazo de reclamacións e renuncias. E agora o que nos queda é presentar a instancia. Para iso pulsamos aquí onde di participación, pulsamos en modificar a instancia e deberemos facer o paso que temos pendente que é validar a instancia. Validamos. Agora debemos pulsar na parte inferior para enviar a instancia do CXT á sede electrónica. E como vedes, ábrese unha nova páxina con información sobre o proceso de envío da instancia á sede. Agora só nos queda pulsar aquí na parte inferior onde di ir á sede electrónica da Xunta de Galicia. Vemos que se nos abre unha nova ventá que nos di que non hai documentación para achegar. Así que pulsamos en continuar. Agora aquí tedes a posibilidade se queredes de revisar a instancia pulsando aquí e unha vez revisada pulsades en asinar e enviar chegará vos un código ao vosso teléfono móvil que debedes introducir neste recadro e xa estaría presentado na sede electrónica da Xunta de Galicia o CST. E ata aquí o tutorial da CIGA Ensino sobre o novo concurso xeral de traslados. Se tedes calquera dúbida, podedes porvos en contacto con nós en calquera dos nosos locais. Saudos.